Perdón. Despois dun ano moi complicado para todos, por culpa da COVID, volven á cidade as competicións. Onte mesmo presentábamos o 25 aniversario do Rally da Coruña, que se celebra esta fin de semana, e hoxe toca presentar o Gran Premio Cantóns de Marcha Atlética, que se vai disputar o vindeiro sábado 5 de xuño, unha das competicións internacionais máis importantes da especialidade. E faino co orgullo de lucir a placa de Patrimonio Mundial do Atletismo. Poucas cidades no mundo poden presumir de tal galardón. A calidade e a excelencia organizativa e deportiva asociadas aos cantóns non pasaron desapercibidas para o World Athletics. Aquí na Coruña se celebrou unha Copa do Mundo, a primeira edición da Copa de Europa. Aquí se bateu unha plusmarca mundial. Desde 2003, a proba forma parte do Challenge Mundial e en 2011 foi a cita final deste circuito. Toda unha serie de fitos que fan desta proba unha das mellores do mundo e arredor da cal os atletas planean a súa temporada. Un plus este ano é que os resultados serán determinantes para as últimas prazas para os Xogos de Toquio. Máis emoción non se pode pedir. Levamos meses desde o Concello traballando man a man coa Federación Galega de Atletismo para que esta volta da competición sexa todo un éxito. Será, sen dúbida, unha proba especial a deste ano e tamén moi emotiva, porque servirá para renderlle homenaxe a Jordi Llopart, falecido recentemente, o marchador que tanto fixo por esta proba nos seus primeiros anos de vida. Jordi Llopart é protagonista do cartel desta 34ª edición que xa está en marcha, coa presenza confirmada dos mellores marchadores do mundo de 29 países. Pero mellor non lo conta o presidente da Federación Galega de Atletismo, Isidoro Hornillos. Moitas gracias, Mónica. Bos días a todas as persoas presentes na sala e tamén un saúdo moi especial ás persoas que están seguindo en streaming esta presentación. Como moi ben decía a concelleira, unha das probas máis importantes do mundo do atletismo e, en concreto, desta difícil especialidade como é a marcha atlética. Este ano, pois, un ano moi especial porque volvemos a reencontrarnos con esta competición, un ano olímpico, un ano no que hai moitas gañas de competir, temos unha participación realmente moi extensa, estamos nestes momentos xa polos 160 atletas participantes dos millores do mundo. Temos presencia moi importante, por exemplo, como referencia da última Copa de Europa disputada en Polonia. Temos o podium en completo na categoría masculina, aos atletas, ao sueco Perseus Kanström, gañador dos 20 kilómetros, a Álvaro Martín, Diego García, insisto que foron o podium nestos 20 kilómetros. Temos a Mar Tur, tamén español, gañador dos 50 kilómetros, a Laura García, terceira clasificada dos 20 kilómetros, a Lidia Barreira, tamén terceira nos 20 kilómetros, perdón, a italiana, e, por suposto, temos tamén presencia dos millores atletas, aparte destos, como é o subcampeón do mundo, o ruso Vasilij Vizinov, en 50 kilómetros no último campeonato do mundo desta disciplina. Por lo tanto, temos un plantel realmente de gran prestixio e, por suposto, como moi ben decía a concelleira, pois cartel dedicado á figura de Jordi Llopart. Un home que, como moi ben explicaba, fixo moitísimo por esta disciplina, foi o primer medallista olímpico español. Eu tiven a oportunidade de verlle competir, eu estaba nos Xogos Olímpicos en Moscú cando entrou no estadio e foi realmente pois un impacto para todos nós, para todo o equipo nacional, ver a un compañeiro pois clasificarse na segunda posición nos 50 kilómetros, neste caso, desta difícil disciplina. Unha competición que, ademais, vamos a poder disputala a partir das 17 horas na categoría de mulleres. Estimamos que a primeira muller pois estará en torno a 1 hora 25 minutos aproximadamente. O récord do mundo está en 1 hora 23. Por certo, aquí Liu Hong fixo récord mundial nesta disciplina aquí na Coruña,
nun circuito que é excepcional a nivel do mar e, por suposto, rapidísimo, por elo temos tanta expectación sempre por parte dos atletas. E máis tarde teremos ocasión, a partir das 7 horas, de presenciar a carreira na categoría masculina. Por suposto, haberá premios que oscilan entre os 4.000 euros aos 700, entre o primeiro ao sexto clasificado, por suposto igual en homes que en mulleres. O xurado de competición vai a estar encabezado polo delegado da World Athletics, o mítico Mauricio da Milano, que, como recordarán todos vostedes, foi o gañador na primeira edición e tamén estará aquí pois facendo tarefas de delegado técnico. Como xuíz de marcha está Luís Saladí, que é un membro tamén da World Athletics catalán, antigo marchador, e tamén quero agradecerlle o moito que fixo por esta disciplina aquí en Cantóns. E despois, como xuíces internacionais, contamos tamén cunha muller, Dolores Rojas, que é unha muller nosa tamén, e contamos tamén con Guillermo Sandino como secretario, Maura Baleán de Italia, Vasco Guedes de Portugal, Jean-Pierre Edam de Francia, Ian Richards do Reino Unido, a citada Dolores Rojas e tamén Ana Besalova de Israel. Por suposto, esta competición forma parte do Grand Prix da Challenge Mundial, que está integrada por varias ciudades a nivel mundial e, por suposto, este ano cos Xogos Olímpicos de Tokio, que se van a disputar no mes de agosto. Bueno, os récords que existen vixentes a nivel mundial son récords que, bueno, vamos a esperar a ver que acontece, pero vamos a ter ocasión, por suposto, de presenciar como están os atletas, porque moitos deles van a estar, sen dúbida alguna, disputando as medallas nos vindeiros Xogos Olímpicos, e decir, a título xa máis doméstico, máis local, que vamos a contar con 2 atletas galegos nestas competicións, con Antía Chamosa e co seu irmán, e, por suposto, Antía, que estivo recentemente participando na Copa de Europa en Polonia, que foi 11ª clasificada, e que é unha promesa da marcha española, e Daniel Chamosa, o seu irmão, que tras un período de lesións, pois volve á competición con gran ilusión, e, por tanto, temos todos os ingredientes para que a cidade da Coruña, que respira deporte, que respira atletismo, poida disfrutar dun gran evento como é este 34 edición, Gran Premio Internacional de Marcha Cantóns da Coruña. Decir que a organización, integrada polo Concello da Coruña e a Federación Galega, vamos a facer un esforzo para retransmitir en streaming todas as imágenes. Vamos a procurar que o público non esté, digamos, agolpado dentro do circuito, por eso terán oportunidade de seguir desde os seus domicilios todo o desenvolvemento desta gran competición e, por tanto, tenemos todo listo xa preparado para que sexa un gran espectáculo unha vez máis. Que xa sabedes, a Coruña C10, a Coruña 10, perdón, que se vai celebrar o 3 de outubro, que xa dixemos no seu día. Ese 3 de outubro era a data fixada para a maratón, pero consideramos e decidimos entre todos, creo que é unha boa decisión, creemos, que sexa como a volta do atletismo popular. A xente ten ganas de correr, vémolo todos os días, necesita esa adrenalina, necesita competición. Entonces, nos parecía un pouco que esa data da maratón, pois deixar fora a todos os que queremos correr, pois que mellor maneira que empezar esa volta cun Coruña 10. Ainda falábamos aí un anaquiño con Jorge Blanco, que o Gallá poda ser multitudinaria, pero sí que, como dixemos no seu día, eso tampouco vamos a saber ahora mesmo. Hasta un mes antes non saberemos a cantidade de xente que vai poder participar. De todos os xeitos, iremos actualizándonos coa pandemia. Sí, o único encadir que efectivamente estamos traballando para que o protocolo que temos aprobado por parte da Xunta de Galicia teña xa certo nivel de aperturismo.
consonancia coa situación COVID que estamos a vivir aquí en Galicia. Bueno, de feito, fixemos unhas propostas esta semana, estamos á espera da resposta da Xunta, pero é verdade que agora xa comenzan a empezar a disputarse a ruta. De feito, eu, cando acabe este acto, teño que desplazarme a Porta do Carmiñal, porque esta fin de semana temos previsto a celebración do Campeonato de Galicia de Trail Running, pero xa algúns concellos que, insisto, xa empezan a facer algunhas probas de ruta, pero como moi ben a di a concelleira, bueno, pois nós queremos volver pois cunha gran competición como é a Coruña 10, que a nai de todas as grandes carreiras aquí na Coruña, a máis, digamos, popular de todas, e pensamos que as condicións sanitarias poden permitir, quizáis non a nivel de normalidade absoluta, pero sí dar un paso hacia adiante moi importante para que a cidadanía poida disfrutar desta emblemática carreira. Bueno, vamos a ver como están as condicións, vamos a ver como nestes momentos temos dúas posibilidades. Unha, facer test de antíxenos a toda a poboación. Por exemplo, nós fixemos algunha actividade nos campeonatos absolutos de pista cuberta disputados en Exporense, fixemos test de antíxenos e disputamos con normalidade o campeonato. Ou dúas, temos a opción, que é o que estamos a facer agora nas carreiras de ruta, salir de dous en dous. Habitualmente poñemos a un con mellor calidad que outro para que ao cabo de poucos metros xa exista unha distancia entre os mesmos, pero en calquer caso, insisto, estamos barallando esas novas propostas a Xunta de Galicia, xa as fixemos, para que se aumente os grupos de saída e, en función do estado sanitario que teñamos aquí en Galicia, poderemos xa, como non, ao mellor pensar en que poderemos correr sin mascarilla, pero todavía é un pouco prematuro poder anticipalo. Pues nada, moitas grazas a todos. Muchas gracias.